Ola a todos e a todas, compañeiros, compañeiras, público que nos poida estar vendo ou nos verá nun futuro dende a súa casa. Benvidos a esta sesión extraordinaria do Pleno en mércores 20 de maio de 2026, convocada para as 8:30 no Salón de Plenos, con un só punto na orde do día, o expediente 892/2026, aprobación, expediente, contratación para as obras contempladas no proxecto denominado Urbanización da prolongación da Rúa Mártires de Sobredo e adyacente, o que nos denominamos Urbanización do Peri Gándara, para non usar este nome tan longo. Como ben sabedes, é competencia para a aprobación deste expediente de contratación de pregos, pois o órgano e o pleno, segundo di a lei de contrato do sector público, porque supera o 10% precisamente dos recursos ordinarios deste Concello, do orzamento deste Concello, e por elo faise necesaria a aprobación en sesión plenaria. O proxecto ten por obxecto, como xa se explicou cando se truxo esta sesión plenaria para a súa aprobación, a execución de obras de urbanización do Peri Gándara, con viarios, redes de suministros, servicios urbanos, pavimentación, iluminación, xardiñería, espazos públicos, sinalización e, bueno, as demais actuacións que sexan necesarias para completar a totalidade da urbanización. Un proxecto de urbanización desta prolongación da Rúa Mártires e a que vai cara ao Parque da Gándara, redactado polos enxeñeiros Xavier Rivas e Ignacio Teijeiro, asinado o 29 de outubro de 2025, por un importe total de 1.040.228 euros. Si tuvestes a oportunidade de ver o expediente longo, amplio, un expediente completo con informe dos autores do proxecto, de non división en lotes, por exemplo, retención de crédito por parte da interventora, informes técnicos favorables e pregos de cláusulas administrativas, tamén está incorporado o mesmo, e inclúe o informe de tramitación, entre outros, da Secretaría. E, como xa dixen, o importe do proxecto é de máis de 1.040.228, dos cales 700.000 pertencen ao plan extraordinario da Deputación que este goberno tivo a ben invertir nesta ampliación da Rúa Mártires de Sobredo, abrindo así Salceda e levando adiante unha segunda transformación. E outra parte do plan extra da Deputación, 377.000 euros. Esta parte será financiada a través, como vos decía, do máis provincia. Así o tivo claro o goberno que este era un proxecto estratégico. O prazo de execución das obras son 8 meses, está establecido en 8 meses, e as melloras dentro do proxecto que aparecen recollidas son, en primeiro lugar, o tratamento de camiños de senda nas zonas, nos espazos verdes, o segundo, a mellora da iluminación mediante proxectores LED, e o terceiro deles, o mobiliario urbano, contando con algúns elementos de especial singularidade, como unha estación para bicicletas, un estacionamento, bueno, chamamos estación de bicicletas, non? Sí. Decir que este proxecto vai supor, como vos comentaba, a posta en servicio de 7.000 metros cuadrados de chan residencial. Facilítase deste xeito algo tan importante como a posibilidade de construción de vivenda nova tan necesaria neste momento, ademais de unha área de 1.060 metros cuadrados para vivenda protexida, que foron cedidas, como ben sabedes, as parcelas nunha das sesións plenarias que mantivemos aquí. Esas 3 parcelas foron cedidas ao IGUS, o Instituto Galego de Vivenda e Solo.
O proxecto, ademais, vai supor a posta en marcha efectiva de 2.738 metros cadrados de chan para equipamentos, infraestructuras tan necesarias como a posibilidade de un novo pabillón, un centro de día, de edificios multidisciplinares que permitan seguir ca gran actividade que ten Salceda e a necesidade de prestar servizos para a nosa poboación con esas infraestructuras. Por outra banda, tamén vai supor unha mellora clara da accesibilidade. Falamos de que esa rúa vai a dar a estrada provincial que vai cara a Entenza Caldelas. Iso vai permitir un acceso e unha reconducción, unha reconfiguración da circulación no centro da vila, garantindo a seguridade en zonas recentemente humanizadas como, por exemplo, a Gándara. Ganaremos tamén espacios de aparcadoiro en superficie. En definitiva, este é un paso sumamente importante para cumplir o proxecto que tiñamos en mente xa na nosa campaña, que o plasmamos no noso, nos nosos proxectos de futuro, e que o equipo de goberno, tanto o Movemento Salceda como o PSOE, ten claro que por aquí pasa o futuro de Salceda. É un proxecto de gran envergadura e que agardo que todos os grupos que formamos a corporación estemos de acordo co mesmo. Casi meciños 5, non paseime un pouco. Portavocías, Partido Popular. Boa tarde, membros desta corporación municipal, os veciños que nos estean vendo agora mesmo e os que nos vexan cando consideren. O certo é verdade que hai persoas que o tiñan claro fai moito tempo. Fíxense, hai tempo que hai máis de 30 anos que esa unidade de execución nesa zona da Gándara se estaba contemplada nas normas subsidiarias do ano 1997. Repito, 1997. Se hoxe estamos aquí, ao igual que estivemos nos anos 2011-2012, aprobando aquela primeiro polígono, primeiro aprobouse esa zona completa, despois se dividiu, o goberno daquele entón, o trouxe a pleno, partiu en 2 polígonos, foi porque nas normas subsidiarias, como digo, do ano 1997, contemplaba e contempla, que sigue sendo o regulamento urbanístico que temos neste concello, lamentablemente, pois esa zona a desarrollar. E por eso podemos desarrollar esa zona. Se non chega a estar no planeamento urbanístico, señora alcaldesa, vostede non podía traer isto aquí a pleno. O certo é verdade que, efectivamente, logo de máis de 30 anos, vamos a traer a segunda parte para abrir esa rúa Mártires de Sobredo, a súa adyacente hacia a rúa Gándara, para, como ben se dixo, acabar de apertura desa rúa Mártires de Sobredo e así, lóxicamente, facilitar o que o tránsito dos vehículos nesa zona do noso casco urbano. Unha obra que se financia a través do Plan Provincia Extraordinaria de Diputación de Pontevedra e a maiores se lle mete parte do Plan máis provincia e tamén da Diputación para completar ese máis de 1 millón de euros que é o que vai a costar inicialmente. Vamos ver logo se hai aumento de coste da obra, o que é a urbanización de todo ese ámbito que falta por completar. O noso grupo, como foi no anterior, e é certo que inicialmente no ano 2011, se mal non recordo, nos abstivemos polo tema de que habíamos algúns informes desfavorables, despois se truxo a modificación da reordenación interna do desarrollo tal como está agora mesmo ali no centro de saúde, e aí sí que votamos a favor, e aí, cando se truxo, como digo, modificado, foi aprobado unanimemente e a iso nos rectificamos e, por suposto, vamos votar igualmente favorablemente con esta inversión de máis de 1 millón de euros que se achega por parte da Diputación a través de 2 plans provinciais. Creo que temos que estar de enhoraboa a todos. Unha, porque, lóxicamente, vai a permitir dispoñer non só de máis solo para urbanizar, sino tamén, como digo, máis zonas verdes e tamén, lóxicamente, máis oportunidades de instalar equipamentos. Outra cuestión será no futuro debatir
que instalacións queremos instalar ali, e iso, como digo, é outro debate. Aquí estamos pois a aprobar o inicio do expediente para a contratación pois desa urbanización que non é a contratación en sí, senón o inicio de. E vamos a ver pois o tempo de execución, todo isto que levan as obras grandes e a veces pois non obras tan grandes que pois, bueno, se complican, a veces pois as cousas non salen como estaban previstas ou non se executan como a un lle gustaría. Me refiro tanto ás propias empresas que executan as obras como os responsables das diferentes administracións. E, polo tanto, pouco máis que añadir, pois creo que vai ser positivo, e cando unha cousa é unánime, todos estamos de acordo en apoiar pois cousas sensatas, coherentes e necesarias, pois non hai moito máis que discutir. Por lo tanto, o noso grupo, como dixen antes, vai votar a favor. Partido Socialista. Boas tardes a todos, membros da corporación e a quen nos sigue polas redes sociais. Entendemos que é necesario para Salceda, para o seu medre, a licitación deses polígonos, e tampouco vexo moito sentido a repetir o que dixeron os meus compañeiros con antelación. Penso que estamos todos de acordo en iniciar os trámites e, polo tanto, vamos a votar a favor. Benega. Boa tarde a todos e a todas. Nos, en principio, parecenos aquelado o proceso, pero fixemos un par de achegas que as comunicamos xa na comisión informativa. A primeira das achegas é que hai un informe do propio equipo redactor do proxecto que fala de que se acaso non se dera dentro do tempo de execución un verán, entendemos que é un verán completo, os 3 meses, que pode ser os que teñan algo de garantía de menos chuva a respecto do resto do ano, que non se debía meter a reducción do prazo como unha das cláusulas, neste caso con 5 puntos. Non sabemos, entendemos que está o tempo, os prazos están moi axustados como para que calquera execución do proxecto empece no verán. E empezar no verán, pois vamos decir que empece o 22 ou 23 do mes que ven. En todo caso, a señora alcaldesa nos dirá en canto aos prazos, se é posible que se empece os prazos de agora que hai de licitación e demais, de trámites, se é posible que se empece nese tempo. E logo, engadir un punto máis nas cláusulas de desempate, de que no caso hai 2 cláusulas de desempate na propia documentación que se nos pasa, que é primeiro o maior porcentaxe de mulleres empregadas en caso de empate de 2 ou máis empresas. Segundo, o desempate sería quen teña dentro do cadro persoal un maior porcentaxe de traballadoras fixas. E nos gostaríanos meter un terceiro caso de desempate, sabemos que é difícil, pero poderá darse, de que no caso de que os 2 anteriores sigan sin proceder a desempatar, de que sirva como criterio un novo apartado que é o número de traballadores e traballadoras, ou sea, dentro do cadro persoal, o número de persoas fixas que teña esa empresa, porque entendemos que dentro do mundo das empresas hai quen ten maior preocupación ou menor preocupación por ter un cadro de persoal máis fixo, menos precario, e creo que non costa nada metelo en canto que haxa empresas que efectivamente teñen sempre un cadro de persoal con máis persoas fixas que outros, e eu creo que eso debemos tamén valoralo. Ben, pois antes de pasar á segunda quenda, tiña constancia destas 2 propostas do BNG. A primeira delas a proposta de eliminación do apartado de reducción do prazo de execución, que está valorado en 5 puntos, foi
consultada técnicamente, os técnicos falan da posibilidade de realizar esta obra en un tempo menor e dende o equipo de goberno temos claro que a prioridade que se lle vai a dar a este expediente é precisamente para que arranque en un mes como moito, polo tanto creemos que 8 meses é un tempo acaído de execución, creemos que vai a ser menor e por iso creemos que é positiva a reducción do prazo puntuala con unha puntuación de 5 puntos, es decir, que da puntuación total, o criterio que máis puntúa son os criterios técnicos con 80 puntos, o apartado da reducción do prazo de execución ten un peso escaso en canto á puntuación, que son só 5 puntos, pero precisamente por esa prioridade no expediente que vamos a tramitalo, creemos que podemos ser quen de arrancalo en un mes e medio, si todo sae ben. En canto ao segundo apartado de engadir a cláusula de criterios de desempate, na cláusula 17, concordo no exposto polo compañeiro Tano de engadir esa cláusula que permita maior estabilidade, que se prime a estabilidade laboral e, por suposto, xa está recollida na Lei 147 da Lei do Sector Público de Contratos o número de mulleres. Creo que o criterio, sobre todo o que propón no segundo parágrafo de estabilidade laboral é moi acaído e, dende logo, vais a contemplar na proposta plenaria. Segunda quenda, Partido Popular, Partido Socialista, BNG. Bueno, se o goberno local pensa que dá movido os prazos en o tempo necesario, nós non temos problema tampouco en retirar a proposta de eliminación da reducción do prazo. Moi ben. Pois, estando de acordo, trasladarille a secretaria Oxeana que me acompaña engadir esa cláusula número 17 para que forme parte dos pregos. Creo que estamos todos e todas de parabéns, ao final falábamos antes de moitas cifras, 1.060 metros cuadrados de vivenda protegida, 2.738 metros cuadrados de chan de equipamento, 7.000 metros cuadrados de solo residencial, 5.660 metros de zonas verdes. Dende logo isto supón por en marcha a segunda transformación de Salceda para, sobre todo para que a nosa veciñanza teña máis posibilidades e mellores condicións de vida e de habitabilidade. Eu quero agradecer sobre todo o traballo de moitos compañeiros e compañeiras para chegar a este punto, que un PERI, unha figura urbanística moi complexa de levar adiante. Se ben é certo que contamos con mellor equipo técnico, darlle os parabéns ao equipo de Ótima, de Xavier Rivas e de Nacho, e tamén o equipo do Concello. Foi un expediente complexo tanto o PERI como chegar a este punto e ao final o traballo en equipo dá bo resultado. Votos a favor desta proposta, unanimidade. Damos por concluído o pleno. Gracias.